espécimen gallego playero é un espécimen que ven con toda a familia a playa. Ahora está aquí e lles veña vostedes a botar as cartas porque parece que se lle presenta por ir un pouco. Hai alguna posibilidade de facer algo, de seguir facendo algo? Mire, vostede vai a ter unha oportunidade. O que pasa é que vai a ter que collela rapidamente. Que vai pasar a nena con respecto a nós? A meniña quédase con vostedes. Quédase con nós. É o último día na casa de 1906. Hoxe acaba este programa que quixo ser, entre outras cousas, unha pequena homenaxe aos nosos avós e bisavós. Durante 2 meses intentamos volver á Galicia labrega de hai 100 anos, vivindo de novo, mirando a cos ollos doxe para aprender como eran as cousas en 1906 e como cambiaron desde aquela. Os Peña e os González viviron estas semanas tal e como as vivirían os seus antepasados. Pero estas serán as últimas horas que pasen en 1906, porque hoxe volverán á súa vida actual. Xa estamos no día do círculo. Estábamos falando que, bueno, xe o último día é que se nos pasou tamén rápido. Non se decía que non me acordo dos primeiros días. Temos máis ganas de marchar, pero... Por unha parte das ganas de marchar, pero por outra nada che pena. O mellor é ver estes encerrados e ter que se aguantar, iso. É botar chispas por todas as esquinas e non ter nada que facer. Eso, bueno, é unha maravilla. E botaña culpa ao tabaco, pero algo xo tamén é de nacemento. Ese é no meu caso, solo, que sou así nervioso. Bueno, a Martín che gaña a son tamén. Andade sempre horneando e berrando, patadas no peito, chorbo, non sei. Non tes o problema de hipoteca, non tes o problema de pagar coche, non tes o problema de pagar teléfono. Aquí, claro, que tamén quedaba aquí, non? Eu botarei de menos non estar con estes, que estes canto máis tempo están fora da casa menos che doi a cabeza. Botarei de menos, pois non sei, as cousas da naturaleza na súa parte boa, teñen a súa parte boa, ves os fitiños, ves os cuellos, ves que están bonitos, ben cuidados. Agora vai ser a cabala nova, pero agora o da na Coruña vai ser así. É o can comigo, é baixache do can. Dou-lhe a hand de beber. É assim que passa un cuarto de hora. Comi o can. Deixe-lhe de beber. Así todo o día. Hasta que eu me enfado, que me está o lume polas orellas. Claro, e poñome un pouquinho de comodidade por el agua corriente, é un colchón tal, é unha ducha. Eu tamén quedaba aquí, sin máis preocupacións de ter que ir traballar a feita, nina. Ti mira como son as cousas, que ata case a xa o corpo que lleva a forma da cama. Sí, eses fai así. Tedes mellor cara que no 2006, Sí, seguro. Tedes cara de máis saúde. Sí. Nos no noso mundo aquí pasámolo, Hai 2 meses chegaron a pé, e sen equipaxe. E agora todos recollen as súas cousas das casas. Isto vou levar para arriba, outro bandín. Está aí agora o Marcos, non, Marcos? Vámonos a cambiar, que igual pensan que non queremos marchar. Mentre se preparan para abandonar as casas, os Peña recordan o mellor destes 2 meses que pasaron en 1906. Penso que se adaptaron bastante ben, que non... Quizá lle costar un pouco máis a Alicia primeiro, así. Alicia, claro, ten estas cousas bruscas, pero ten moi bo corazón, moi bo corazón. Imposible esquecer as saídas de Alicia. Pesa! Carlos, pesa! Eu teño unha mansoala, teño 2 mansoalas.
por unha festa de Catrovento. Cala, que se non vas ti tamén. Por unha parte, quero marchar de aquí, pero por outra dame pena. Dame pena porque, sí, na casa non vou cociñar, nin vou facer a mitad das cousas que fago aquí. Ostras, Alicia. Que non te moitas patacas. Botellés que había. É que diante dos fogóns Alicia, como en moitas outras cousas, é única. Quedou ben bastante. Está para mí? Orgulloso, síntome orgulloso de Lorenzo, porque piñe moitas ganas de facer cousas, de traballar, non? A que non podía, tiña a man mala, pero bueno, ele era quería ser un pilar tamén da familia. Desde o comezo, Lorenzo tivo que traballar cun brazo escaiolado porque o rompera pouco antes de entrar nas casas. Pero aínda así, atreveuse con todo. Lorenzo sempre o vin bastante adaptado e obediente ao que lle dis. E Carlos, moi ben, gusta ben moito como trata as vacas. Trata as vacas, vamos, imaginaba eu que así, non? Que fora a terlle así tanto cariño, e abrazas, e dalle bicos, e un showman trae polas mañás que a vaca e cucucho todos os días. Pero tamén tivo algún problema coas vacas, sobre todo cando escapaban dos pastos. E orgulloso, por Sara, claro, por Sara orgulloso, claro, porque é unha muller moi traballadora, moi... Bueno, unha muller moi capaz, unha muller moi muller. Sara destacou por ter un carácter sosegado e por ser moi traballadora. Case nunca perdeu o sorriso, mesmo cando as cousas saían mal. Perfecto, con mantequilla sale ben. As familias xa están case listas para deixar as casas. Antes de marchar, os González recordan os momentos que os fixeron sentir máis orgullosos durante o programa. Estou orgullosa de min e dos meus. Especial, pois miña nai, que lle tiña medo a vaca, ao final domina perfectamente. Margarita conseguira superar o seu medo ás vacas o primeiro día que chegou. Obrigouse a si mesma a ser a primeira en muxir. Vai polos que non pensaban que íbamos ir, que non estaba feita. Para comer, polo menos, chégame. Además, para manter os fillos. Gustoume moito que ela estuvera tan alegre e orgullosa de habelo feito, eso. Os meus fillos nunca tocaron campo, mas que daron a volta á casa de miña nai, xogar ali un pouco, que eran pequenos. Entonces, hoxe en día, pois mira, eles van ca vaca perfectamente, e que aguantaron o que todo e máis. É que non che van por leche ten que ir, José. Non van. O deixalo coa forza que fa, xente que leve o arado. Claro que se está mexando, para. Hai que esperar a que faga as necesidades, senón non pode traballar a gusto. Todos colaboraron nos traballos do campo, a pesar da lóxica falta de experiencia dunha familia que sempre viviu na cidade. E, desde logo, notábaselles ben.
Vaya, la porca fusió pero volvió a seu sitio. También. Non queres saber de máis nada. Ou marchar ou facerlle solarium aquí. Se nós fixemos moitas cousas tomámolas a broma. E levámolas así nun plan humorístico, e se non o faz mellor, falo peor. En canto ao aseo e todas esas historias. Con moito humor, desde logo, os González fixeron unha ducha artesanal. Pero as cámaras do programa non tardaron en descubrir o truco. A ducha non era moi práctica, pois requería o traballo manual de dúas persoas. Ai, ligada. Que boa, Pois tamén levo unha cousa moi bonita da parexa, que nunca me dedicara a unha canción a min exclusivamente. A ti, miña compañeira, que sin luz nin días tes que te arranxar. Síntome máis forte véndote a ti, ainda que cheme doen as mans. A nivel personal, pois, a min encantoume, vin que el se inspirou a verme a min facer as cousas, tal como di a canción. E iso é, para min é moi bonito, por suposto. E de feito, son así de tonta ou chamello, pero chega a emocionarme. Unha persona pode querer moitísimo, pero ao mellor por costumbre ou polo que sea nunca cho di. Eu xa sabía que me querían, como eu a eles, pero igual nos lo dixemos máis a menudo. Aunque non ao mellor así exactamente, queroche moito, senón con obras, con apoio. Estuvemos moito máis unidos do que estábamos fora e penso que todos que nos unimos aí e sacamos isto todo para diante sin ter nin puta idea. Hasta estábamos unidos para as trampas e unidos para todo. Chao, ser buen niño, ¿vale? Que non troques a xente. Agárrate conmigo. Chao. Cuidado, cuidado. Falta. Bueno. Recordaremos a vaca cando ven e che pon o cuello para que rasques, recordaremos o cucho cando viña, che daba por así, che quería trocar por detrás, hasta recordaremos os colchóns, os condenados que mal dormir dan. Adiós, macho la emigración. As familias pechan portas e ventas antes de marchar. Que estou ca familia toda, con toda a miña familia, que espero que vos guste o que fixemos aquí. E nada máis. Son así de tonta. Nada, vai pa familia, vai pos amigos e pa todos. É que estou orgullosa, estou ben, nada máis que vos guste. Dina e Secundino, os veciños que os recibiran cando chegaron ás casas hai 2 meses, despídenos agora á beira da cancela. Volvamos por esta casa. Adiós. Mal moi contento. Adiós. Chao, señora Dina. Chao. Encantado. Os González e os Peña chegan ao balneario de Cabreiroá, construído en 1906. Aquí foi onde todo comezou, e aquí será onde acabe esta viaxe no tempo. Despois de 2 meses vestindo roupas de 1906, os concursantes van recuperar as súas roupas actuais. Poderán quitar os zocos, as tirolas e os xustillos e volver poñer os vaqueiros e camisetas. Pero tal vez o momento máis agardado polos concursantes é o da ducha.
por fin poden sasear con auga corrente. Deixa-me agomina, que isto é moi preciado. Unha vez aseados, os González e os Peña vístense para regresar ao 2006. Canto bocado de menos. De puta madre. Resucitados. Hasta que non pasen 2 ou 3 días, ainda estamos nerviosos, ainda estamos... Quieta, levántate. Non sei se estaremos máis estresados ainda que cando viñemos. Como se fóramos... Eu creo que xa chega a mirarnos pa cara. O sea, increíble. Os concursantes volveron aos seus domicilios e as casas de 1906 quedaron baleiras. Nunca poderemos agradecer dabondo aos Peña e aos González a súa participación nesta experiencia televisiva. Esperamos que agora, xa no 2006, recorden estas casas con agrado. Xa para sempre, quedará o recordo daqueles días nos que a familia Peña e a familia González habitaron estes cuartos. Isto non é unha clase de historia. Isto é vivir a historia. Benvido ao ano 1906. Pero que non me cabe nun caldeiro. Tivemos que limpar as cortes. Pois veña, espírito, que é moi importante o espírito. Quero que me traéis un helado. Non sei, ou me traéis crema suavizante ou me voy a tener que cortar el pelo. Joder, que somos personas, tío, que somos personas. Bueno, misión cumplida, non? E a todos os espectadores que nos seguiron semana a semana, grazas. Grazas por viaxar ao pasado con nós nesta máquina do tempo. Ata o ano que ven. Este é o cuarto de baño. Fixaste aí... Cagaste aí, falando mal. Pois sácame un presente. A ver se non hai problema. Nada, a policía, abate preso. Esa, boca calma. Por que queremos ducha tendo un barreño como este? Pero botaste de xuntas, faime caso. Déxame facer a mí, mo. Dame a miña vaca e fago eu. Despois bailo unha jota.